desbloqueamos a convocatoria de un programa novedoso que ten como objetivo a creación de centros de innovación mixtos por parte de empresas e organismos de investigación galegos. Trátase de promover a creación de centros tecnolóxicos de excelencia nos que as empresas galegas teñen que participar obrigatoriamente para ter financiación pública da Xunta de Galicia. A iniciativa movilizará 30 millóns de euros se trata de desenvolver liñas de traballo nos setores estratégicos da economía galega para atopar focos de innovación que supoñan creación de emprego de alta cualificación.